Boas tardes a todos e a todas. Somos Aroa e Uxía. Hoxe, 22 de xaneiro, desde o IES Maximino Romero de Lema, comezamos o ciclo Ao son delas, dentro do proxecto educativo Femenino Plural, onde pretendemos reivindicar a igualdade entre homes e mulleres. Contamos coa maravillosa compaña de dúas mulleres ben diferentes nas súas profesións, que, sen embargo, teñen un vínculo en común, a paixón polo mar. A artista Guadi Galego, de Cedeira, e a percebeira marilista, de Corme. Moitas grazas por acompañarnos desta viaxe ultramariña. Un forte aplauso. Mari, ti eres percebeira. Cando e por que te dedicaches a paixón por isto? Ola, boas tardes a todos e a todas. Si, son percebeira de Corme. Hai pouco tempo que me dedico a isto, sobre uns 20 e pico anos, solo. E dediqueime a isto por... Bueno, estou un poquinho nervioso porque é a primeira vez que falo para tanta xente. Un aplauso. Aquí ao lado con Guadi. Por que me dediquei a isto? Pois, sencillamente porque non quixen marchar de Corme, así de claro. Entón, en Corme, ou eres percebeira ou eres percebeira, unha de dúas. Por eso mismo. Guadi, que te motivou a adentrarte neste mundo cheo de vida da música? Pois a verdade é que o da profesionalidade é unha cousa que casi eu penso que me veu dada. É dicir que... Digo, a música veume dada, o que non me veu dada é a profesionalidade. Eu nazco nunha familia basicamente que se dedican á música como afeccionados, como pode ser a familia de calquera de vós que toca calquer instrumento ou cantan calquer coro. Pouco a pouco estou en un montón de asociacións que se dedican a facer música e casualidades da vida, pois ao final empezo a miña carreira nun grupo que xa estaba nun estatus profesional e empezo casi como unha amateur, non? Empecé ali a facer o meu máster en música profesional, ou cantante profesional, cando non era nada máis que unha aspirante a. E ao final a profesionalidade é algo que tes que traballar como en todos os traballos e que tes que facer duramente traballos durante todos os días e darte conta de que é moito máis duro do que parece ter esta profesión, vamos. Pero bueno, creo que músico e música nácese. Outra cousa é que ao final decidas adicarte, pero eu teño un montón de compañeiras e compañeiros que, ainda que profesionalmente non son músicos, si o son de corazón, e entón en algún momento da súa vida acaban desenvolvendo esa faceta. Como te sintes cada vez que saes ao mar a faenar? Bueno, a ver, é moi complicado. Primeiro vou explicar un pouquiño en que consiste o traballo de percebeira, porque aquí en Vai o mar non chegou hoxe da man de Cedeira e de Corme, pero vou explicar un pouquiño en que consiste o traballo de percebeira para saber o que eu sinto cando vou ao mar, verdad? Os percebeiros só traballamos ao mes 15 días, como moito 17. Traballamos coas lúas, somos moi románticos, como vedes, non? Traballamos coa lúa chea e coa lúa nova, nesa marea. Por qué? Porque aí as mareas son as que se chaman, sabedes que hai dous tipos de mareas, vivas e mortas, verdad? Pois coa lúa chea e coa lúa nova, a marea é viva, que cando o mar baixa moito e sube moito. Entón aí é cando nós podemos ir traballar. Nese intervalo de tempo que traballamos ademais contra reloxo, temos que traballar 1 hora e media antes da baixa mar e 1 hora subindo a marea, porque despois o mar xa nos quita da pedra, vale? Entón, cada vez que me ergo para ir a traballar, que tamén teño que decir que cada día traballamos a 1 hora diferente. Aquí os vosos profesores todos os días entran ás 10 ou ás 9 no colexo, e van sempre á mesma aula, verdad? Cada día, de luns a venres. Un percebeiro non. Un percebeiro traballa cunha tabla de mareas, e vamos cada día a 1 hora diferente, cada día 40 minutos máis tarde.
Un día empezamos a traballar ás 7 da mañán, outro día ás 8 menos 20, outro día ás 8:30, así cada día da marea, vale? Entón, como me sinto? Síntome con moitas ganas de ir porque eu amo o meu traballo de percebeira, senón non me dedicaría a isto. Encántame o mar porque, aparte, ser percebeiro é precioso porque cada día estás vendo paisaxes diferentes. Ves estrelas de mar, ourizos, o mar en verde, en azul, en gris, en todos os tonos. É un traballo, como vos dixen antes, moi romántico, a min encántame. E como me sinto? Síntome encantada de ir. Que pasa? Que ás veces chego ao monte, porque nós ao mellor temos que andar 2 kilómetros baixando o monte. E ao mellor chovendo. Hoxe eu tiña que estar traballando a 1:15, pero como tiña aquí unha reunión con vos, pois decidín non ir, vale? E teño que camiñar 2 kilómetros por sendeiros que hoxe empregan a xente do Camiño dos Faros, preciosos, pero ao mellor chovendo. E cando chego abaixo, vou pingando, non me importa, porque despois vai vir a baja de mar e vaime mollar. Entón, eso non me importa. O que máis me importa é que despois teño que subir ese monte arriba outros 2 kilómetros, vale? Co peso, se son capaz de coller algo, porque moitas veces chego abaixo e non podo traballar, porque as bajas, as olas, son moi fortes. Entón, chego mollada e sin percebes, vale? Entón, a verdad que vou con moitísimas ganas de coller percebe. Ás veces chego a casa e digo, non quero ser máis percebeira. Pero, bueno, eu elexín este traballo porque me fascina e quero volo contar a vos, vale? Para que os saibades. Gracias. Guadi, sabemos que eres mestra, artista e nai. Aínda así, disnos que o mundo está parado. Cal é o teu segredo para compaxinar tanta maxia? Vale, pois o segredo é o de todo, eu creo que de todas as mulleres deste mundo parado, creo que como que nos ven dado, non facemos sempre un sobreesforzo e somos capaces de non dormir pola noite se é necesario, traballar as 24 horas se tamén é necesario e aguantar os carros e as velas e eu creo que como calquer persoa que se decide a facer un traballo, o de nai é algo que non dis que son nai e teño que facer iso, é que eres nai e non queda outra, igual que cando eres pai, evidentemente, é dicir, que esas son obrigas que veñen dadas. E o de mestra, este ano estou a media xornada, tomei a decisión que non iba a traballar toda a xornada para poder facer as dúas cousas ben e ter un pouco de tempo para vivir. Pero eu non desaproveito nin un só minuto do día, cando teño desaproveitado moitos. Cando tiña a vosa idade, papaba bastantes moscas, e agora co tempo digo que creo que estuveron ben papadas, porque cando unha está así, bueno, que dinche os teus pais, veña, estuda, ponte a estudar e tal, bueno, pois a mellor ese día, en vez de rendir as 2 horas, rendiches 3/4 de hora e papaches moscas, pero ti sigues aprendendo desa papatoria. Ben, chega un momento nas vosas vidas que non vades a poder papar moscas nunca, porque a vida non vos lo vai permitir, así que non vos estou incitando que non estudedes, senón a que vos recreedes tamén neses momentos de ver a vida pasar sin que sexa ningún tipo de estrés. O estrés xa vos vai a marcar a vida cando se xades nais ou pais ou mestres ou percebeiros ou percebeiras ou o que queirades ser. Pero non hai un truco, é ir indo e ir facendo un pouco como che vai prestando e tamén as necesidades que o sistema che vai marcando. Bueno, tamén sabemos que o traballo de percebeira é arriscado. Fálanos de algún momento en que sentiches que a túa vida corría perigo. É arriscado, pero pode funcionar, perigo, recordo, fai 3 anos, era Nadal, e as bajas de mar eran tremendas, peores que as deste ano, que foron tremendas. Entón, estábamos traballando no Roncudo, no Cabo Roncudo, e
ali sabedes que o Cabo Roncudo, para os que non coñezades, invito-vos a que vos leven ali de excursión os vosos profes un día. O Cabo Roncudo está moi a nivel de mar, entón, cando hai moitísimo mar, o mar ajabea tanto polas rochas que chega casi hasta a farola. Hai 3 anos o mar era tremendo, pero era Nadal. E no Nadal, o millor pájanos un kilo de percebes a 60 euros. Entón, diste, joa, 60 euros que vou perder se non baixo, pero bueno, a vida vale máis que 60 euros, porque depois o mellor o resto do ano pájanos os percebes a 10 euros, como vos lo conto. E o mellor chegas cun kilo e fixeches un día 10 euros. Entón dixen, vou arriscar. Baixei. E a veces, os que sodes de mar sabédelo, hai unha ola que se chama a Mala, nós chamamos a Mala, non sei en Cedeira, porque Cedeira é terra de percebes tamén, e non sei como lle chaman a esa ola que ven sola, solitaria. Despois de 6, 7 olas, ven unha que se chama a Mala. Entón o percebeiro nunca lle pode dar o cu ao mar, sempre ten que estar traballando coa cara de frente. Tens que estar sempre ollo no prato, ollo no jato, sabedes o que é iso, verdad? Sempre moi atento. Entón, eu vin vir a Mala, e berrei moi forte así como a vale? É o berro que temos para avisar aos compañeiros, vale? Porque ao mellor estás entretenido apañando o percebe e non ve a ola, pero eu levantei a vista, vin a Mala e berrei fortísimo, entón xa todos empezamos a correr, todos, eran todos homes, menos eu. E subimos por un paso e un dos compañeiros, sin querer, tropezamos os dous. Caín. Levoume a ola e fun, conforme iba baixando, agarrándome cas uñas, e ali aguantei a Mala, a seguinte. E cando xa o mar comigo pa un lado, pa outro, o corazón salíame do sitio, máis que hoxe que estou nerviosa, de estarvos a vos diante aí. De verdad que pensei que xa me iba a dar un ataque ao corazón, a mellor ou morrer ali unha ola, outra. Ao final, cando xa pasa Mala, pasa a seguinte, xa o mar se calma, xa queda tranquilo. E aí xa os meus compañeiros me levantaron, me axudaron a marchar, e que fixen? Non seguín traballando, marchei pa casa. Tardei uns días en volver ao Roncudo, pero é o meu traballo, teño que volver. Eso é o que me pasou, unha experiencia dura, pero que o teu traballo tes que seguir adiante. Guadi, se coa tua música podes cambiar algo, que sería? Bueno, eu non sempre penso que todo o mundo, dependendo ao que se dedique, todas e todos intentamos cambiar algo nas vidas, non só nas nosas vidas, sino nas vidas dos demais, e todos contribuímos a que o mundo sexa mellor, non? Uns dun xeito e outros de outro. Que pasa? Que a música é unha das plataformas máis vistosas, se cadra, despois da imaxe, despois do audiovisual. Eu creo que a música é unha das plataformas que máis te visibiliza, polo tanto, ti tes unha responsabilidade moi grande cando subes a un palco, porque todo o que dis amplifícase moito. Ti, mellor, na túa casa estás cambiando o mundo, o teu pequeniño mundo, que iso é moi importante, como cando vamos a facer a reciclaxe, non? É moito máis importante que todo o mundo faga un pouquiño de reciclaxe que non que hai 3 familias que reciclan todo, ou un montón, non? Entón, isto igual, a nosa responsabilidade, a veces, como artista, é o compromiso social, que eu creo que é importante, é dicir, comprometernos con certas causas sociales, porque podemos amplificalas. Que faría eu coa miña música? Bueno, pois eu, evidentemente, o meu compromiso é co feminismo, dende logo, estou totalmente comprometida co feminismo e coa lingua, desde fai moitos anos, e a verdade, o meu compromiso é que a xente se lle remova un pouco por dentro, e que remova as vosas emocións, e que non teñades medo de vivir e de achegarvos aos cambios con soltura e con liberdade, e, sobre todo, activar o feminismo non só nas mulleres, sino nos homes, que entre todas e todos podamos
ir cambiando o mundo pouco a pouco e os nosos hábitos se vayan afastando, os malos hábitos que temos unhas e outros vayamos afastándoos das nosas vidas para que dentro de unha ou dúas xeracións pois gañemos a revolución. A túa profesión foi tradicionalmente desenvolvida por homes. Consideras que hai igualdade no teu traballo? Porque a día de hoxe traballan máis homes, bueno, non se sabe moi ben como quen traballa máis. Entonces, consideras que hai igualdade no teu traballo a día de hoxe entre homes e mulleres? Como ben expliquei onte cando me chamaron da radio, teño que decir que en Corme, sempre no meu Corme, en Corme tradicionalmente, desde sempre, fomos máis mulleres percebeiras que homes percebeiros, de toda a vida. En Corme é un pobo onde está moi marcado o matriarcado. Falábamolo con Guadi onte na radio. Os homes marchaban para fora, traballar na marina mercante. En Corme só quedaban mulleres para cuidar os fillos e para traballar. Había moitas fábricas de salazón e percebes, moitos percebes había. E dixo había, verdad? En pretérito imperfecto. Había moitísimos. E as mulleres iban cada día aos percebes. Eu xa vos digo, levo 20 e pico de anos, o percebe moi pouco relativamente, pero casi todas, cando eu empecé o percebe, eran mulleres, moi pouquiños homes. Agora mesmo somos só 8 mulleres. E homes, algúns máis. Pero teño que decir que eu síntome moi querida por todos eles. De verdad, que nos apoian e síntome unha máis como eles. Como crees que trata o concepto de muller a industria musical? Bueno, eso está clarísimo, non? É dicir, non vos lo teño que contar eu a vos, senón que vos xa o sabedes. É dicir, a muller na industria musical está prácticamente, falo na industria musical global, non? Está basicamente a cantante a que se pon pouca roupa, a que firma os seus discos, pero non fai absolutamente nada máis que ser moitísimas veces obxeto dese patriarcado que é a que está dirixindo a súa carreira. Eso é así no que é a música comercial e na maioría das músicas que escoitades vos. Entón, hai outra vertiente que é a muller cantautora. Hai moitísimas mulleres que se dedican que son instrumentistas e tocan instrumentos, mulleres arranxistas, mulleres potencialmente productoras, e estas están un pouquiño máis na sombra. O que pasa que se cadra a cousa ten que ir cambiando pouco a pouco, e o que decía Carme, no? Que eu creo que eso é significativo. Cando en Corme había, todas eran mulleres as percebeiras, elas síntense respetadas polos homes porque eran elas as que sempre foron percebeiras. Polo tanto, eles veñen despois, no? Entón, nós temos que aínda chegar a ese sitio para cohabitar e sentirnos respetadas, non como mulleres, sino como profesionais. Pero non vos teño que contar a vos como ve, como enfoca a industria musical a muller, porque basicamente o gordo, sabedes que é un obxecto sexual, ni siquiera especialmente musical. E algo que a mí teme especialmente preocupada. Pero sí creo que a reflexión tedes que facela vos, incluso dende as propias aulas. Analizar todo o que pasa, analizar non só tampouco a industria musical, sino a industria audiovisual, a publicidade e un montón de cousas que están aí e que forman parte da nosa vida e que xa estemos como normalizadas, pero cando rascamos e afondamos nela, pois, vamos, asustámonos, pero moitísimo. E xa non digamos as letras das cancións, que son para fuxir. Pero está ben, é dicir, hai que velo e hai que pensalas e botarlle un pouco de
de tempo e analizalas para saber se ese é o modelo que a nós nos interesa ou se queremos mudalo, claro. Antes falamos do vosso vínculo en común que tiñades pola paixón polo mar, entonces agora fixemos unha pregunta para as dúas en común. Que significa o mar para vos? Guadi, ti primeiro. Ben, é curioso, non? Porque eu son nacida e criada en un entorno marítimo, pero creo que isto xa me ven de raza, porque o meu pai, a pesar de ser fillo de mariñeiro, non quería ser mariñeiro, e non o foi. Foi primeiro taberneiro e despois ferreteiro. Entón, eu teño un vínculo co mar basicamente moi romántico, pero moi alonxado do de Carmen, porque o mar está presente en casi todas as cousas que teñen que ver coa miña vida, en casi todas as composicións, casi todas as vivencias e a maioría dos recordos. Pero teño que recoñecer que non me meto hasta máis do xeoncho. Nado moi mal e se non fago pé... Costa. Basicamente fago pé sempre porque non me meto. Entón, teño así unha relación pois romántica, parecida á de Carmen, pero non son capaz de adentrarme nel. Teño aí moitísimo, non é respeto, sino que teño medo doente, que se di. A miña tamén é romántica, non pensedes que non, é moi romántica, ademais. Pero a min o mar dame a vida, pero tamén me pode quitar un día. Eso é a diferencia con Guadi, verdad? Teño que andar con pés de plomo e con moita cabeciña, e como decía antes, sempre ollo no plato, ollo no jato, verdad? Encántame o mar, non sei se podería vivir sin el. Non só por traballar nel, senón porque me gusta o ronquido ese do mar cada día, justame cando está bravo e tamén cando está calma. Justame todas as versións do mar, todas elas. Que máis vos podo dicir? Moitas gracias a todos. Como vos dicía, Guadi, estudade moito, moitísimo, e aprendede todos os valores eses que vos enseñan estes profesores tan bons que tendes, que vos enseñan valores preciosos, e non vos quededes con eles agora que sodes adolescentes, senón agora e despois, sempre, vale? Moitas grazas a todos e a todas. Hasta aquí chegou a nosa entrevista a Guadi máis a Mari. Agora imos dar o comezo dun concerto en directo de Guadi. Home, porque eu non canto. No. Non, sí que canta, Bueno, tamén canta. Canta moi ben. Canta mellor do que o percebe, pero eso xa... Gracias por todo. Un forte aplauso para as dúas. Eu creo que deberíades de darlle un aplauso ás vosas compañeiras que lle botan moito valor, ou non?